Creo que estuvemos ben, mellor no primeiro tempo que no segundo. É certo que cando estás no 93, ves prácticamente o partido gañado, pois unha acción como o penalti te queda mal sabor de boca, pero creo que co tempo hai que valoralo como un bo punto, non? En algún outro partido nós tamén sacamos puntos ao final en desconto con penaltis, un penalti que ademais eu comentei que lle dera na espalda porque así mo comentaron no vestuario, pero que hai que reconocer que lle dan a man, que é pitables e que hai que mirar para adiante, valorar o punto e pensar agora xa no partido na casa. Que adaptados máis ou menos estaban, non? É certo que eu creo que o que mellorou é que a nivel defensivo concedemos menos, que cando concedemos, a veces o rival non está sendo tan eficaz ou nós estamos resolvendo situacións que antes non resolvíamos, non? E a partir de aí o equipo, creo que a nivel ofensivo sigue xerando moito fútbol, moitas situacións de gol, buscar ese equilibrio e conseguir seguir sumando como hasta ahora, non? Con esta continuidade para ir escalando postos. Creo que nunca sale todo perfecto de todo, non? É dicir, hai momentos en que facendo poucas ocasións eres eficaz, hai momentos que faz moitas e non faz gol, hai momentos que defendes moi ben en unha situación hallada, como pudo ser o domingo, che cae un gol, hai veces que che fan máis ocasións e non son eficaces e parece que defendes millor. O que se trata de encontrar o equilibrio no equipo que dé puntos, non? É dicir, hai días que podes estar moi ben a nivel ofensivo e que un pouco o acerto conseguir sumar de 3, hai días que che poden facer moitas ocasións, pero se non che fan gol, tamén se trata de sumar de 3, non? Eu creo que a perfección nunca se vai a dar, sempre nos vai a quedar un pero por algún lado. O importante é, equilibralo para sumar, eso creo que é o máis importante. Non creo que só sea cuestión dos dous centrales, non? Moitas veces algúns dos goles que encaixamos esta temporada viñeron por situacións defensivas, pero que non tiñan que ver só cos dous centrales, non? É certo que unha parexa que entrou ben, que está rendindo ben, pero creo que non é só eles, non? Creo que o equipo en xeral deu un nivel máis alto a nivel defensivo, non? Personalizar o aspecto defensivo dun equipo en un par de xogadores creo que non é xusto. O equipo a nivel ofensivo está xerando bons xogos, situacións de gol, seguimos sendo o equipo que máis goles fai no grupo. Creo que defensivamente todos os futbolistas deron un paso adiante a nivel individual, non? De ser un pelín todos máis agresivos, máis sacrificados, a veces non ten nada que ver ou non ten tanto que ver co táctico, sino co mental do equipo, non? De saber que necesitamos de todos a nivel defensivo, e creo que por aí ve un pouco a millora, non tanto polos nombres, porque soben uns ou outros. E despois é certo que levamos 5 partidos con unha sola derrota e que, unha vez que encontras un pouco de estabilidade, tamén darlle esa continuidade ao equipo, creo que está salindo ben, pero sin descartar que sempre haxa algunha modificación polo rival que tes enfrente ou porque queras facer algo diferente un domingo a outro. Ben, boa, con todos os futbolistas dispoñibles, tamén con Santi no grupo, con todos traballando a tope, que é o máis importante, non ter baixas e ter onde escoller, non? Sí, Pedrosa xa tamén adestra con normalidade no grupo, xa o fixo na parte final da semana pasada. Santi, creo que tiña aí esas molestias tamén polas que non pudo xogar en Langreo, tamén parece que está ben, non? Así que, nada, nos queda unha sesión e a partir de aí decidir a convocatoria e o equipo para enfrentarse ao Zamora. Sí, creo que é un equipo que está cambiando ou que cambiou bastante, non? Está claro que os resultados están sendolle moi favorables, prácticamente non encaixou o gol nos últimos 4 partidos, un equipo máis fiable a nivel defensivo, creo que arrisca moito menos co balón, que non é unha proposta tan combinativa como podíamos esperar, pero que está indo moito mellor e que, para moitos pensamos que é o mellor equipo do grupo, non é o equipo que está chamado a ser campeón de Liga, ou polo menos eso pensaba eu antes de empezar a temporada. Creo que si está indo ben e está resultando ben, non vai haber grandes modificacións. É certo que a veces só ca mobilidade ou o posicionamento dun solo futbolista pode cambiar a xogar 4-1-4-1 ou xogar 5-4-1, pero son pequenos detalles dentro dos dibuixos dos equipos que tampouco creo que sean determinantes.
Bueno, creo que ten moitísimo potencial, ten unha plantilla amplísima, creo que de 22, 23 futbolistas, con Javi Barrio lesionado de gravedad, pois enseguida encontraron sustituto en Rueda, non, que viña do Logroñés, pois ten a Teo, ten o Capi Hernández, ten a Altuve arriba, bueno, ten a Viana, ten futbolistas de moita calidade, de moi bon nivel para esta categoría, e por eso creo que é un dos favoritos, se non o máximo favorito da Liga. Bueno, creo que sí, non? De fai moito tempo, repito que agora me parece un pouco menos o Zamora, vamos a ver a mellor aquí, despois sí que o é, pero sí que conocemos todos, ou nos conocemos todos, non? Bueno, o tipo de fútbol que nos gusta nos nosos equipos, bueno, que por aí creo que non vai haber moitos secretos. Nos daremos sempre algún pequeno matiz por coñecer ao rival ou porque ti queiras facer unha cousa un pouquiño diferente, pero no 80% vamos a ser o equipo que queremos ser sempre, non? Si pretendes que o teu equipo teña unha identidade, unha personalidade clara, tena que ter pois con todo o mundo e sobre todo cos máximos favoritos ou os mellores equipos da Liga. Me parece moi importante, non, que a xente nova, a xente pois que pertenece ao club, os rapaces que xogan en equipos do club, que tamén representan o Bergantiños pois todos os fines de semana, pois que veñan a participar do partido do primeiro equipo, non? Unha cousa que particularmente me gusta moito, ojalá haya moitísimos rapaces cos seus chándals ou coa súa equipación do Bergan, e que o colorido pois sea mellor, se cabe, non, que o que temos últimamente. Bueno, pois que temos horario de mañán, que, bueno, é un pouco a novedade para todos, pero que tamén hai a veces máis posibilidades de poder acercarse que pola tarde, non, en estas fechas, os domingos, que hai comidas, ademais, pois, que pola mañán se veñan a tomar aperitivo a Seiroas, a animar o equipo. Recordo que o ano pasado o partido co Avilés foi pola mañán e tiñamos unha gran entrada, pois a ver se repetimos, que haxa bo ambiente, bueno, que poden ver unha vitoria do Bergan.